Nenos, tedes que facer estas contas para superar o examen. O douvos 60 segundos. O tempo empeza xa. Que difícil. Isto está chupado. Acabouse o tempo. Xa? Non me dá tempo a acabar. A mí sí. Neno, alencerado. Con el resultado das contas. Díxasme a túa calculadora? Claro. Grazas. Está ben. Moi bota a derecha. Grazas. Queres unha calculadora que non se lle fundan os botóns? A calculadora Tiger 7000 pode facer os cálculos máis rápidos do mundo, máis rápidos que un rayo.